Ola, son Antón, o gracioso oficial do grupo. Bueno, non falarei moito. Intentarei, non? Eu son Antía, a cabeza pensante do grupo. Ás veces a máis ruidosa, pero sempre con argumentos. Son David e trago boas maneras e bo humor. E un acento que vale por 3 vitaminas. Eu son Sara, a voz da razón, ou polo menos a serie do grupo cando todos falan. Hola, soy Ángel y no hablo mucho y cuando hablo dejo algo para pensar o reír. Eu son Ana, a que non fala moito, pero cando fago adoito que sea importante. Hola, soy Lía y soy callada, pero mis pensamientos dicen mucho. Juntos formamos Verdad de Verdura. Damos consejos de nutrición y hábitos saludables. Bos días, benvidos ao segundo capítulo do noso podcast de Verdade Verdura. No capítulo deste mes temos un invitado moi especial, Juan Ángel, o noso profesor de FOP deste ano. Bos días, Juan Ángel, que tal? Buenos días, moi ben, gracias. Alégrome. Traemosche dúas historias que che van sorprender, sobre todo a segunda, pero non nos adiantemos. Vamos a escoitar a primeira historia. Son o malo por comer petiscos que os meus compañeros de traballo pensan que olen mal. Levo unha temporada intentando comer de forma saudable. Escollo merendas máis saudables e intento non comer comida ultraprocesada. No traballo teño froita, olivas e kimchi gardados para cando teño fame. Gardo estes petiscos na neveira común para que non se poñan malos. O problema é que é o kimchi que molesta aos meus compañeiros, que é un prato no que consiste en col fermentada con pemento e allo. Manteño esta comida nun recipiente fortemente pechado e selado, pero ás veces podelle dar olor á neveira e ás veces incluso hai olor na oficina. Cando como un pouco no meu cubículo intento pechar o recipiente entre bocados. Hoxe a súa reacción molestoume e fíxome sentir culpable por comelo. Incluso o meu jefe veme dicir que apestaba. Xo que olía a ratos mortos. Non sei o que se sento unha idiota por comer algo que disfruto, que forma parte da miña cultura e que tamén me fai sentir ben, pero mellor molesto a todos os demais. Son un malo por seguir comendo o que me gusta aínda que ofenda aos demais? As persoas engadimos a esta historia grazas polos comentarios. Creo que tomei demasiado a peito o que a xente fose agresiva ao respecto. Podo aceptar que son o malo. Polo agora puxen o kimchi na bolsa do almozo e nun caixón para non ofender a ninguén ata a hora da saída. Non o volvo a traer. Capitulamos, a ver, é a historia de un rapaz ou rapaza, non di o nome, non? Non. Non o cita, non se sabe se rapaza, se chama Carlos, Antonio ou María. Bueno, come petiscos, di. Se pregunta se é malo. Bueno, e por que se pregunta se é malo? Volvo a repetirlo ao final, ao principio se comeza, son malo? Bueno, non o sabemos. E ao final repite de novo, son malo de novo? El di que o que come que olía mal, non? Sí. Que olía mal. E comía, vamos a ver, como olía mal, el non quería molestar aos demais, porque pensan nos demais. Pero bueno, a primeira cuestión sería, por exemplo, que é máis importante o que pensen os demais ou a túa saúde e a túa alimentación? Bueno, pois é unha pregunta interesante. Apuntamos, despois respondemos. Sí. Que é máis importante? As opinións dos demais, por exemplo, a túa saúde. Primeira cuestión. Segunda, di que come kimchi. Eu non sei que é kimchi, dicías non sei que, pero Col fermentada. Col fermentada? Sí, col fermentada con pemento e allo. Eso le moito, pero é sano, porque pasa que non sabe moi ben, é un pouco insípido. Bueno, di que o kimchi é kimchi, así como son. Kimchi.
Bueno, di que, eso, que ule moito, que a neveira pesta, a oficina tamén. Depois decía que olía, non entendín ben se a gatos ou ratos mortos. A ratos mortos. Que apestan. Alguna vez olisteis a ratos mortos? Sí. Tías. Bueno, e vou a preguntar, é malo por iso, por molestar os demais? Bueno, a cuestión, basicamente serían dúas cuestións. Unha que xa se fai el, que podedes responder vos, que sería se é malo. Sí, dime. Por unha parte sí que é malo. Por qué? Porque, a ver, se lle molesta aos teus compañeros, Debería comer outra cosa. deberías de comer outras cosas, eso na túa casa. Claro, iso enlaza coa outra cuestión que era que é máis importante, as opinións dos demais ou a túa saúde, que depende da túa alimentación. É que come, non sei, gominolas. As gominolas incluso hasta huelen bien, pero que le das preferencia? Ao que piden os demás ou a tu propia? A túa saúde. Claro, eu penso que o primeiro, está moi ben pensar nos demais, é necesario, por cuestión de convivencia, de sociabilidade e demais. Pero por primeiro quen hai que empezar a pensar? Por nós mesmos. Por ti mesmo, e depois os demais, vale? Que a veces facemos cousas que os demais nos van obligando ou condicionando e non nos convienen. Ni a nosotros ni al grupo. Vale. Bueno, era malo? Ou mala? Eu creo que non. Por qué? Porque se lle apetece comer a esa hora eso, pois pode comelo como outras cousas que poden comer os demais a esa hora. E ao mellor... Pois está ben, é boa idea. Sigue. Porque ao mellor non che gustan unhas cousas que fan os demais e non podes dicir nada porque se quere facelo pode, porque non é nada malo comer o que ti queiras comer agora, pero non sei. Pero apuntaches unha cousa interesante, que era o de, por exemplo, o de compartir. Vale, igual huele mal, pero igual es unha alimentación sana, moi sabrosa non creo que sea, pero bueno, sana é. Pode compartir, podería compartirlo. Bueno, é unha forma de chegar a entenderse cos demais, establecer unha relación máis próxima. E darle a conocer el tema. E darle a conocer el tema. Compañeros, queixábanse do olor. Queixábanse do olor? Claro, de la comida. Bueno, que solución podemos poñer? Unhas pintas así. Comparten a comida, despois unhas pintas tamén. Que te parece? Vuelta a ratos mortos. Non, agora non hule. Moi ben. Bueno, queredes... Ángel, queres comentar algo? No se te ocurre nada. A ver, eso sería secundario, porque es como que, por exemplo, Antón trae unha comida para comer que eu odio o olor. Non lle pode Por decir... exemplo, hai algunha? Queixo. Claro. Sí? Sí. Por exemplo. El trae queixo. Non lle pode decir que non coma queixo porque a mí non me guste o olor. E se o dis, tío farías? O que? Deixar de comer queixo? No, pero diante dela. Claro. Alexome un pouco dela. E xa está. É igual que se ella trae outra cosa que non me gusta a min, non lle podo decir que non o coma. Porque eu non obrigo a nadie a facer nada. O olor do kimchi provócame migrañas. Eso malo nesta historia. Estás nun lugar compartido, non deberías comer comida que apesta, a non ser que a todo o mundo lle pareza ben. E o segundo comentario di: eso malo, non comas comidas con olor forte no teu escritorio. Entendo que queires ser saudable e que forma parte da túa cultura, pero os alimentos con olores fortes no teu escritorio son unha falta de consideración para as persoas que están ao teu lado. Ademais, o olor a repolo está a par co do pescado. Bueno, son opinións, claro. Dale. A ver, unha das solucións que poden facer é como alexarse un pouco dos demais para que non lles chegue olor, pero non sei, non creo que sea xa malo por comer iso. Eu tampouco, a verdade. Quedan dous comentarios aí. Eres o malo. Come outras cousas no traballo e xa comerás o kimchi na tua casa. Eres o culpable. Estás molestando a moitas persoas sen importar o cuidadoso que sexas ao comelo. Es egoísta por poñer o teu disfrute da comida por riba de comidades dos demais. Bueno, é o punto de vista claro da persoa que o escribiu, bueno, está ben. Ya. A cuestión é que piden respeto a outra persoa, pero bueno, eles tamén pode ter un pouquiño máis de... Estos son comentarios na rede reais que se fixeron. Sí.
Bueno, teñen parte de razón, pero claro, cada un ve as cousas desde o seu punto de vista, cada un ve a feira como lleva. Eu non creo que sexa tan insoportable, pero bueno, hai xente que sí le resulta certas comidas, bueno, tamén hai que considerarlas. Eu penso o mismo que Antón, que alexarnos un pouco das persoas a que lle molesta o olor xa estaría, porque non ten por que deixar de comer algo que lle apetece. Claro, únicamente que sexa un sitio cerrado e sexa un olor moi forte que non se pode aguantar, pero senón alexaste un pouco e xa está. Claro, eu a veces penso, a veces os veciños fan cando frían estas gambitas, non que apesta. Bueno, no, é un olor moi forte, claro, pero eu entendo se lles guste o fan e ao final huele todo o piso, todo o bloque, pero bueno. Eu respeto, se lles gusta a mí me gustan tamén, pero o que pasa é que ao cociñalos ten un olor moi forte. Bueno, mira, eu non sei, intentaría respetar os demais, tampouco pasa nada. Hai cousas peores que un olor así un poquito forte, tampouco é a ratos, huele a rato, que nunca é... A rato morto. Nunca olí el kimchi este. Igual es, sí, solo potente. Y saber. Pero si es soportable, claro, esa é a cuestión. Deberíamos traer algún exemplo aquí, probarlo. Que non? Sería interesante. Sí. Bueno. Pois ben, historia dúas, non? Sí. Descubrín que a miña parella estiven engañando, engadíndolle neslas a miña comida. E non sei como... Perdón, engade? Lesmas. Lesmas? Babosas. Ah, babosas. Esta historia é un pouco diferente ás que vimos ata agora. Esta persoa non lle cuestiona, sei que é a mala. Pero si conta unha historia e pide consello. Como vai dando novedades sobre o tema pouco a pouco. Leeremos a historia original, parécevos, para dar unhas opinións. E logo iremos lendo as actualizacións sobre o tema e seguiremos dando as nosas opinións, ata rematar cos comentarios máis relevantes como sempre. Son unha muller de 22 anos e levo 4 anos coa miña parella, un home de 24 anos. Nunca o vira facer algo así, pero noteille que comenzou a comportarse de forma extraña o mes pasado. Empezou a poñer froita no xardín e pensei que era raro. E cando lle preguntei, dixo que estaba alimentando unha familia de ratos que estaban no noso pendello. Pensei que era tenro e axudeille a facelo. De todos os xeitos, comezou a ser moi amigable comigo fai unhas 2 semanas e preparábame a comida. Tamén me fixo pastéis e outras cousas, e o que chamou a miña atención xa que nunca cociñaba. Alegreime de que atopase un pasatempo tan bo. De todos os xeitos, un amigo da miña parella veu hoxe ao meu traballo e dixo que necesitaba falar comigo cando non estivese libre. Díxome que o meu mozo estivera collendo lesmas no xardín da froita que estivera poñendo e que ya estaba botando a miña comida, licuándoas. Incluso lle mandou fotos nunha bolsa de lesmas que xuntara e a foto das lesmas licuadas. Síntome fatal do estómago e non entendo por que fixo isto. Está totalmente fora de lugar. Pregunteille por que me estaba facendo isto e acusoume de mirar as súas mensaxes. Nunca faría tal cousa. E enfadouse comigo por non ser capaz de asimilar unha broma. Síntome fatal. Quérolle moito, pero non entendo en que está pensando. Estou exagerando, non sei que facer. Síntome perdida. Unha historia... Bueno... Pouco psicópata. Eu creo que está un pouco mal da cabeza. Non tanto, mira. A ver, recapitulemos. Se trata dunha parella, dunha muller e un home, son noviños, teñen 22 anos ela, el non me acordo, 24. Bueno, son dentro de pouco se os pillades. Bueno, a cuestión que parece que non se leva moi ben, parece, non? El dice que empeza a ter o home, a parella del, comportamentos extranos porque dice que lle prepara comida, nunca lle prepara a comida. Ui, ya algo extraño, es sospechoso. Y ella, bueno, al principio eso sospecha de algunos comportamientos que le extrañan, pero bueno. Y al final le cuenta a un amigo de él, no, era un amigo de él, me parece, del trabajo, un amigo del trabajo de él, que estaba botándolle lesmas, as babosas estas, a comida. E ela pregunta, cuestión unha, que non entendía por qué facía iso, por que o faría.
Por que non psicópata? rencor. Vai por aí, porque a relación non vai ben. Entón, e ademais, de onde ven esa venganza e rencor? Te voy a devolverlo. Por supostamente mirar as súas mensaxes. Aí va a cousa, ¿no? O sea, a relación non ia moi ben. E el se justifica dicindo que é unha broma. Bueno, vaya broma. Bueno, unha broma, non sei que pensáis se é unha broma ou non. Hai bromas e bromas. Eu non creo que é unha broma, máis ben sería eso. Te la voy a devolver. E tampouco ten probas de que o fixo, porque ela di que non o fixo. Sí, non o comenta, sí. Sí, non o di. Bueno, a conclusión aquí que levo é que non se leva moi ben. A parella non ten moito futuro. De todos os xeitos, as babosas, bueno, cómense caracoles tamén, non? Babosas non se poden comer, as babosas non se comen, ou sí. Fun a urxencias onte de noite e atendéronme sobre as 6 da mañá. Fixéronme unas probas e teño altos niveis de metaldehido en sangue. Estiven en observación e teño úlceras no estómago. Xa sabía, estiven hospitalizada fai 2 meses porque unha úlcera reventou. Ao principio pensei que era estrés, pero os médicos dinme que pode ser polo envenenamento. Podería tener unha infección de algún tipo, xa que teño fiebre alta, pero non atoparon nada aínda que poida estar causando este síntoma. O corazón está ben, o que me alegra porque teño programada unha operación do corazón para este ano, pero tuvieron que atrasarla varias veces por las úlceras e as infecciones que fun sufrida, porque levo tempo estando enferma seguida. Teño cita co cardiólogo. Púxeme en contacto con a policía e puxen unha denuncia. Preguntáronme varias cuestións. Para aqueles que me coñeceden na vida real, por favor, non publiquedes o meu nome ni o da miña parella, xa que a policía dixo que podería destruir a investigación. O meu ex refutou decirlle nada a policía ni a min, pero dixo que falaría co seu amigo e só o seu amigo. Despois de falar comigo, co amigo, falou comigo. Confesoume que levaba anos facendo experimentos e test comigo. Empezou uns meses despois de empezar a vivir xuntos. Primeiro empezou a escupirme nas torradas e logo, unha semana despois, empezou a baleirar as cápsulas do meu propranolol e un beta-bloqueante para o corazón e substituílo por sal. Quero engadir que era a persoa responsable da miña medicación, xa que teño un historial de enfermidades mentais e de intentar suicidarme varias veces. Así que era el responsable das miñas medicinas e dábana. Aí é cando empezou a pensar que sería divertido cambialas. Tamén admitiu que cambiaba as miñas salchichas vegetarianas por carne real. Teño problemas estomacais, como xa dixen, e teño problemas dixerindo carne, por iso me fixen vegetariana. Tamén cambiaba as miñas croquetas de polo veganas por croquetas de verdade. Tiven tamén un caracol africano xigante de mascota que desapareceu este verán e asumín que escapou, porque a gaiola na que vivía estaba aberta. Pero era mentira, dixo que estaba morto, así que colleuno e puxo na miña sopa. Lembro vagamente que aquel día ríase cada vez que comía a sopa e acabeime enfadando e marchei para o cuarto. Pero veume explicar que se ría porque lle caeu o bote do picante na sopa. Agora penso que lle botou a adrede o picante para camuflar que lle botara o caracol. También dixo que fregara ao bater co meu cepillo de dentes, pero que logo se sentiría mal
e o lavara, porque pensou que iría demasiado longe. Síntome como se estuviese nun pesadelo. Isto é demasiado dramático para ser real. Non sei o que vai a pasar no torre legal. Dixo que non sabe por que fixo isto e de que verdade me quere. Pero me sintou moi impulso irracional para facelo, que lle encanta cuidarme e sinto que ese é seu propósito na vida e que non pretendía facerme dano grave. Prometen que non lle fixo nada a ninguna das miñas mascotas. Creo que podería ter algunha enfermedade mental ou co estrés manifestouse deste xeito. Sinto termos preocupados. No hospital dime que o dano reside e non é demasiado sério. Unha persoa díxolle a protagonista da nosa historia nos comentarios orixinais. Prometeuche que nunca lle faría nada a ningún dos teus animales, pero a teu cantivo solitaria fai pouco. Admitiu que che dera a comer o teu caracol, que tiñas de mascota. Por riba, cambiou a túa medicación por sal e manipulou as túas comidas sabendo que tes úlceras. Non é gracioso. Puxo en risco a túa saúde e a das túas mascotas. Estrés non lle fai iso ás persoas. Non é seguro estar con el, nin para ti, nin para as túas mascotas. Estas non son as accións de alguén que lle encanta cuidarte, estas accións son cruéis. A historia é real? Sí. É real? Por favor, para de botarte a culpa a ti mesma. Entendo que teñas problemas mentais e físicos e que precisas a alguén que te queira que te coide. Pero se lle tes amor á vida e os animais que tes en adopción, non podes confiar nel nunca máis. Ao que ela lle responde: foi diagnosticado onte de trastorno antisocial da personalidade. Admitiume todo, e como eu era a súa maneira de parecer normal de cara a fora. Manipuloume dándome todo o que quería: amor, afecto, piropos. Foi probándome emocionalmente ao principio. Poñíamos cornos para ver como reaccionaba, pero eu perdeille. Despois empezou coa comida e cos medicamentos, para ver canto tardaba en enfermar. Aínda estou pampa. A persoa que coñecía resulta que non existía. É un psicópata e dalle mala fama a xente con trastorno antisocial da personalidade. Sabía que era vulnerable polas miñas enfermidades e converteuse no meu cuidador, pero en vez de cuidarme estábame torturando. E todo isto sen eu saber nada. Rescatoume dunha relación abusiva, a miña familia maltratábame, para poñerme noutra. Sí, isto é que se coñece como relación tóxica, que decimos habitualmente. Unha relación tóxica, está claro. Pero bastante tóxica. Moi tóxica. O que pasa é que o home que ten algún tipo de psicopatología, de trastorno de personalidade. Hai moitos tipos de trastorno de personalidade, non sei que altería. Eu diría que incluso maltrato. Sí, sen dúbida. Maltrato físico, bueno, físico no, pero mental. Y psicológico. Físico también. Psicológico. Bueno, sí, también. por lo de la comida basta. Claro. Ostras, que sin gallego. Claro, e un medicamento. Claro. Que cambiou un medicamento por sal. É maltrato animal. Tamén. Tamén, sí. Bueno, caso serio. Xa romperon, porque creo que non estabas. O mi ex, dicía por aí, o meu ex. Menos mal, madre mía. Ahora hai outra actualización. Fai pouco que deixei unha relación na que a miña parella estaba contaminando a miña comida con lesmas e outras cousas. O caso é que desde ese que pasou todo isto estáme costando moito comer. Mudeime a un piso que está a ras da rúa e ás veces atopo lesmas na casa e danme pánico. E como non sei se tocaron a miña comida, acabo atirando porque teño medo de volver a poñerme enferma. Non podo nin respirar coa ansiedade e intentarei facer de todo para evitar que me entren na casa, pero acaban entrando igual. Sinto que a natureza me está atormentando. Podedesme dar consello? Intentei falar co meu médico, pero non me escoitan e o que me dixo é que non me facía mal non comer unha temporada porque teño sobrepeso de todas formas. E tamén me deron a alta do equipo de saúde mental. Estou viva. Hola a todos. Perdón por non responder antes, pero mandáronme miles de mensaxes.
Estou viva, pero estiven con COVID. Grazas a todos aqueles que vos preocupastes por mí. Fixestesme sentir menos soa. A conta desta usuaria fai 4 meses aínda estaba activa. Queres opinar algo? Non, continúa, é interesante. Dinlle uns comentarios que lle poñen. Pero podemos falar o increíble que é que o médico lle dixera que pasase todo isto era bo porque estás gorda. Quero dicir, xa sei que os médicos adoitan darlle pouca importancia ás cousas polas que teño sobrepeso, pero isto... outra persoa poñe, é que estou pampa, isto é aterrador. Démoslle grazas ao amigo, espero que el tamén deixara de ser amigo do ex. Non son capaz de discernir se o paisano este quería matala ou se empezou a creer nalgunha teoría conspiranoica do tipo non necesitas medicina, só lesmas na túa comida para curar X enfermidade. Teñen razón. O do médico de que, madre mía, tamén o médico. Sí. Onde vive, pero ali a xente non é moi normal, Non. E onde é ali? Non sei. Por eso, non sei onde vive, pero ali a xente... Non o comentan, non parece nin No. comentario. Pero... Madre mía. Vaya persona. A ver, aí está poñendo de excusa que ten un trastorno mental, pero non é unha excusa, o sea, No. hacer todo eso non é unha excusa. Non, mentira. Trastorno antisocial de personalidade. Eso non justifica que lle cambiar as pastillas por sal e todo eso. Entón, si ele é o que ten problemas mentales, por que quere levarlle a medicina a ela? Non tería sentido. Porque ela non sabía que el tiña problemas. Ya. Claro, a historia. Unha historia bastante complicada. Eu faría... Isto o vendemos a Antena 3 e fa unha película, sí. Unha telenovela, Sí. unha miniserie. Que non? Sí. Madre mía, pero hai casos, sí. Eu coñecín a xente a xente con trastorno de personalidade. É xente, hai moitos tipos de trastornos. É xente complicada coa que convivir. Non sirve de excusa, pero é unha explicación de por que actúan así. Pero me excusa non, excusa é como mira, é unha justificación, pues va, lo entiendo e está moi bien, home, non. E non sei este tipo de trastornos de personalidade hasta que punto poden controlar o seu comportamento, non o sei. Non o sei. Bueno, ni tampouco sei se as lesmas están ricas, ben cociñadas. Igual están ricas, igual non, sí, non o sei. Hombre. Había que desinfectarlas. Bueno, hai carne, tamén son proteínas tamén, son proteínas. Sí, pero si ten problemas estomacais, entón aí xa cambia a cousa. Depende, claro, como as cocinas con salsa de tomate ou con... É que non o sei. Pero poden ter infeccións. Efectivamente. Sí. Os caracóis comense. Sí. Eu creo que as babusas, as lesmas, eu creo que eso non se come. Eu nunca vi ninguén que... Bueno, aparte desta xente, nunca vi ninguén que se come babusas, perdón. Moi bien. Todo isto... Acabamos o segundo capítulo de Verdade e Verdura. Que tal o pasaches, Juan Ángel? Pasando moi ben. Gracias por vir ao noso podcast. Gracias a vos por invitarme. E con iso é toda... A vida é dura, pero é máis dura a verdura. No, outra vez. Que te sale un penoso. Outra vez. A verdura é terrible. Outra vez. Eu teño pesadelos con verduras. Tú dices, unha verdura xigante que iba detrás de mí. Voy a acabar cociñando, me la voy a comer. E recorda, a vida é dura, pero é máis dura a verdura.